Este é o museo claramente máis importante de Galicia, claramente, sin ninguna discusión, que está moi constreñido de espacio e que pola propia sobreabundancia non ten unha xestión museística mellorable. A solución é facer unha conexión soterrada entre os tres edificios. O que é espacio expositivo e funcional, con esta solución, débese cuadriplicar. Estamos no punto en que a solución é viável, eu creo que bonita, alternativa, verdad? Lograda. Patrimonio puxera xa como condición que a parte exterior dos edificios tiña que dar como estaba, non se podía tocar para nada. Está todo en marcha, está todo traballado, está comentado con todos os axentes que poden ter que participar en unha, vamos, que teñen que autorizar no seu momento. En principio, en botar contas, estamos falando de mediados de 2021 empezar as obras, máis ou menos. Máis ou menos que é un tempo récord. A estimación que hai normalmente para unha rehabilitación deste tipo é entre 2.000 e 2.500 euros o metro cuadrado. Vamos a intentar que tanto a Xunta como o Estado colaboren no financiamento. Eu, de alguma maneira, o que quero é introducir os condicionamentos e as limitacións que tivemos presentes para abordar un proxecto desta naturaleza. Por iso, teñamos claro que a solución constructiva non debería introducir ningún elemento exterior, ningún elemento alleo a esa estrea urbana. Debe garantir a plena accesibilidade a todos os espazos do museo e permitir que a visita se realice para todas as persoas nas mesmas condicións. Debía buscar unha única e ampla zona de recepción interior. Debía traballar para eliminar as divisións, as compartimentacións alleas ao edificio principal e recuperar, na medida do posible, a súa configuración orixinal. Que é recomendable que a solución constructiva que se planteara permitira gañar superficie útil dunha maneira significativa. Debería aportar globalmente solucións para dispor instalacións de seguridade, control de clima, control lumínico, solos técnicos e aportar condicións de traballo mellores para o persoal que desenvolve as súas funcións no Museo de Pontevedra. Nos nos encontramos con tres edificios, cada un a unha altura completamente diferente, cada un con un arrasante con respecto á rúa pasantería completamente diferente e que o reto, un reto complexo, moitísimo máis que o Louvre. Lo máis importante é que hemos duplicado a superficie expositiva do propio museo con esta intervención. Accedemos polo soportal da planta baixa de Fernández López. En esta planta nivel 0, baixando por estas escaleras, aí estaríamos en el nivel 1, que sería nivel de soto. Este entrelaza entre despois ese segundo nivel 2 e na planta terceira desembarca o ascensor Castro Monteagudo, ten unha situación privilexiada, en principio, de esas dous referencias inconfundibles do que, bueno, pues, o skyline, que se suele decir, de o que é o centro histórico, que sería o que os dous campanarios de Santa María e San Bartolomé, ¿no? Isto realmente é, bueno, espectáculo.